A Feira de Oferta Educativa Edugal chega un ano máis a Pontevedra. O Salón de Oferta de Educación e Formación de Galicia celebra a súa 8ª edición e o fai co obxectivo de que os xóvenes galegos encontren as respostas ante un futuro aínda incerto. Nesta feira, as mozas e os mozos que as visitarán esperamos saquen importantes e interesantes conclusións sobre o seu futuro, sobre como van a prepararse para afrontar a súa partea de mañá. Como feira, a oferta de opcións é tremendamente amplia e seralles moi útil visualizar e contextualizar as súas preferencias, os seus intereses. Durante 3 días no recinto feiral de Pontevedra darás información sobre todas as ofertas educativas de Galicia. Ademais, Edugal acollerá tamén un torneo de videoxogos e unha exposición sobre as mulleres científicas. Creemos que é importante dar un impulso ao sistema educativo que ten que ir por diante, ten que levar a pauta da nosa futura sociedade, dunha sociedade que ten que reinventarse de forma permanente. Este non é un risco, é unha necesidade simple. A 8ª edición de Edugal recibirá nestes días a máis de 5.000 estudantes. A entrada, como cada ano, é gratuita.